O viño é o principal produto do sector agrícola galego. A viticultura cubre case a quinta parte das exportacións da agricultura na nosa comunidade. Resaltando esta importancia, a candidata ao Congreso do BNG, Carme da Silva, e a portavoz da formación, Ana Pontón, visitaron a adega Martín Codax. As nacionalistas puxeron en valor a gran calidade do produto da denominación de orixe Rías Baixas. Esta denominación de orixe, o sector do viño en Galiza, pero a de Rías Baixas, pois é un exemplo do que podemos conseguir neste país cando creemos na capacidade que teñen o noso sector primario. O sector do viño é un exemplo dun sector internacionalizado, un sector competitivo e un sector que apostou claramente pola investigación, polo I+D, e fixo deso pois un produto que de alta calidade e ademais pois que tamén simboliza o que somos capaces de conseguir en Galiza. A portavoz do BNG tamén destacou a calidade, innovación e recoñecemento do sector vitivinícola. Ademais, Ana Pontón analizou os retos que ten por diante este sector e as súas propostas para melloralo. Algúns procesos que se levaron a cabo, pois como a concentración parcelaria, quizás neste momento non son a liña na que traballar e hai que traballar máis por a unión de entidades privadas, que permita mobilizar dunha maneira rápida esas terras. Outro reto do BNG é seguir avanzando na profesionalización das adegas e os colleiteiros, apostando pola innovación, por contratar a xente nova e polos contratos homologados. Porque ten que apostarse pois polos contratos homologados e que a Xunta de Galiza debe vincular as axudas ás adegas co feito de que existan esos contratos homologados que garanticen un prezo xusto para os produtores. E a última das propostas do BNG por este sector é apostar pola marca de calidade e a diferenciación do viño galego. Profundizar nesa aposta e na diferenciación do viño galego dentro das diferentes DOs e concretamente no Rías Baixas, que é pois unha das DOs que ten unha internacionalización máis grande. Segundo o BNG, a defensa do sector vitivinícola e da capacidade produtiva de Galicia son dous dos principais eixos sobre os que traballa a formación. Destacaron a importancia de que Galicia teña voz propia a nivel nacional para poder defender a este sector no noso país e no estranxeiro.